O aparcadoiro do Centenario está máis próximo á súa municipalización despois de que a Corporación da Ribeira dera luz verde a pasada tarde o regulamento do réxime interno que contempla a apertura do servizo durante todo o ano ás 24 horas do día. Tamén se aprobou a ordenanza reguladora do prezo público por estacionamento, que establece un custo de €1,5 por 2 horas. Ademais dos prezos xerais, estableceranse 4 tipos de abono con bonificacións para os seus titulares e se permitirá establecer convenios con asociacións para habilitar bonos de desconto entre os seus usuarios. Un céntimo durante a primeira hora, é dicir, 60 céntimos a aparcar durante unha hora no centro de Ribeira. A partir desa hora, durante a segunda hora, ascende a 1,5 céntimos, é dicir, se pagará durante a segunda hora 90 céntimos, o que dá un total de 1,50. A partir dese momento se pagarán 2 céntimos hasta un máximo de 20 euros por día. Os precios para os abonados, para que os podan coñecer os veciños, son de 24 horas, o sea, o total semanal 60 euros ao mes, o que veña a media de 12 horas tirarán 35 euros, de luns a venres serán 43 euros e os fines de semana 25 euros. Existen distintos tipos de abonos, mensuales, quincenales, semanales, etc. A votación saiu adiante por unanimidade. Malia que votaron a favor, dende o Grupo Popular lembraron que xa no mes de maio o anterior goberno levou a pleno estes 2 puntos, sen que foran apoiados pola oposición, implicando 4 meses de retraso no proceso de municipalización do parking. Hoxe vemos que traen vostedes aquí un documento que é prácticamente igual, vostedes incluso denominan a memoria como con lixeiras modificacións. Eu creo que esas lixeiras modificacións, señores do goberno, son pois moi poucas palabras que non teñen ningún cambio, ademais, sustancial, e que, ao fin e ao cabo, fixeronlle perder a Ribeira aos ribeirenses pois 4 meses de tramitación, cando, dende logo, esas lixeiras modificacións das que vostedes falan pois poderían terse aportado durante ese período de alegacións e de exposición pública. No transcurso da sesión saiu tamén adiante a modificación da taxa de recollida do lixo, o expediente de contratación do Servizo de Axuda no Fogar ou a expropiación de terreos para a construción dunha senda peonil en Coroso.